recibimos la noticia de la realización de un proceso de ingreso en prisión por parte de la Suiza, pues vimos un poco de un rayo de esperanza, por lo menos, en que menos se ven las cosas, pero ahora con la decisión última do fiscal de recurrir esa decisión, pues por la miña parte non entendo esa especie de especial ensañamento con nós. Hoxe fixemos esta convocatoria, en principio, porque queremos informar da nova situación que se deu nestes últimos días co tema de Carlos e Serafín e como está a petición de indulto e, por suposto, tamén, como decía Santiago, bueno, pois facer a convocatoria de unha nova movilización dende a Praza dos Cabalos os xoves, este xoves día 10 a 7:30 e que vai a rematar na farola. Bueno, a verdade é que a nova situación na que nos atopamos agora é que despois da resolución da Sueza donde se lle daba pa diante, bueno, pois a posibilidad de petición do indulto e con eso a suspensión da pena, a día de hoxe nos topamos que por parte da Fiscalía pois hai unha petición de recurrir a decisión da Sueza e recurre primeiro pola vía directamente ao xulgado do penal e xa nos anuncia tamén a súa petición se non sale adiante, é dicir, se non varía a súa decisión a Sueza, pois recurriría a Audiencia Nacional. O que di a Fiscalía é que o indulto sí, é que se leva adiante esa solicitude e aí sí que non se pon ningún tipo de reparo ao respecto, pero sí que di que non é necesario a suspensión da condena, co cal o que está pedindo é que Carlos e Serafín, bueno, pois teñan que cumplir a condena que en este momento teñen en riba deles, que son 3 anos. Bueno, a verdade é que isto nos pon unha situación que parecía que nos daba unha certa tranquilidade en un principio en que tiñamos aí un tempo para negociar falar cos distintos grupos parlamentarios e tamén, por suposto, con diferentes solicitudes do indulto que tiñamos previstas, bueno, pois, con o propio ministro Gallardón ou incluso o Consello de Ministros, bueno, esta verdade é que nos pon de novo unha situación donde os tempos en este intre, bueno, pois, corren en contra de nos, non? Por desgracia, o recurso do fiscal fai que, como digo, pisemos o acelerador para que non teñan que entrar na cadea e o único apuntar tamén que isto non é un feito aislado, que é fruto dunha estrategia deste de goberno, porque xa dicen que hai moitas manifestacións nas rúas e a verdad que lle incomoda a resposta social que hai neste país contra todas as políticas que están adoptando. E como xa decía, non é un feito aislado, porque sabe desde Madrid hai un proceso aberto tamén contra sindicalistas de bus procesados na folga de 2010, os que se lle pide 8 anos de cadea. O sea, algo desproporcionado para a nosa valoración. Simplemente pedir desde aquí que cando decimos que Carlos e Serafín somos todos, non é unha frase que quede moi ben, e que os lle toca a eles e mañá nos pode tocar a nos en calquer movilización que teñamos en riba da mesa e da resposta social ante calquer decisión deste goberno que nos temos que respostar e pedir á cidadanía que nos apoie nesta convocatoria. Deciros que este xove desde a Praza dos Cabalos a 7:30 da tarde será unha manifestación en reivindicación por o indulto, xa que é o segundo que se ha pedido e definitivo.